Bos días, estamos en Pecadoras TV no programa E ti que opinas? Hoxe temos de invitado a Josmo. Bos días. Buenos días, señor. Se tiveses que explicarlle a unha persoa como é o teu povo, que lle dirías? 3 cousas boas e 3 malas. Boas. Tá ben. Boas. Bonito, grande, peligroso. Pero peligroso é algo malo. Depende para quen. Malas, E malas, ninguna. Non ten cousa malas. vale. Que che parecería se desaparecese algún pobo? Depende. Algunha aldea? Depende. De tu povo, depende. Pero que che parecería? Calquera pobo, calquera aldea? Hombre, se é unha aldea calquera, é igual. Se é miña, non. E que che parecería se desaparecese a tua aldea? Non vai desaparecer mentre esteja. E se desapareces ti e desaparece a aldea? Entón, se vai estar morto... E que pensarían as persoas que quedarían nesa aldea? E se desaparecese o galego? Mal. Mal. Por qué? Por qué? Pois porque... Dáseme ben. Pongo con pausa. Pois... Justo, ¿sí? O galego? Sí. Vale. Parece ben, vale, non? Levo ya. Pois... Gracias. De nada. Pois moitas gracias por participar no programa. Está todo por hoxe. Podes mandar saludos? Sí, sí que podo. Un saludo de miña abuela que creo que me está vendo. Pois un saludo para a abuela de Joshua. Isto é todo por hoxe, hasta o seguinte programa.